Que tal? Boa noite, señoras e señores. Benvidos e benvidas a Penaltis, mércores 15 de abril. Tras a primicia de onte deste programa de A Penaltis xunto con Javi Guillén, hoxe foi un día de reaccións á futura galeguización do nome por parte do Deportivo da Coruña. Dende aquí, aínda que xo dixemos onte, temos que agradecerlle á plataforma Aquí Tamén Se Fala, a Alberto Pombo, ao IE Rafael Dieste, por poñer en marcha esa iniciativa e por darlle a forza suficiente para que fose un clamor popular e que o Deportivo decidise facer esta modificación. Cousa que tamén hai que destacar do Deportivo. Isto é así. O Deportivo cambia o nome por unha reivindicación social, pero faino. Porque outros tuveron moitos anos e non o fixeron. En este caso, con esa enquisa que tivo unha maioría abrumadora polo cambio, o Deportivo decidiu que cambie o nome. Así que dende aquí queremos darlle as grazas tanto a Alberto Pombo como ao Deportivo por facelo posible. Imos contar máis cousiñas ao respecto disto porque temos máis información para ampliar no día de hoxe aquí en A Penaltis. Así que, señoras e señores, queden porque este programa promete. Pois por aí está o home creador da iniciativa, Alberto Pombo. Que tal? Boa noite. Un aplauso, Alberto. Moi boa noite. Moi ben, moi ben. Moi ben. Un aplauso para a mocidade estudantil galega. Sí. A verdade é que sí. Bueno, primeiro de todo, como estás? E como están os rapaces e as rapazas tamén? Pois mira, o primeiro, eu estou absolutamente emocionado, feliz. Debo decir que en ningún momento dubidamos de que se ian conseguir pois estes obxectivos. Xa estou falando casi como un futbolista, pero o certo é que tiñamos a confianza plena en que toda esta forza, este sentir social, este orgullo que teñen sempre os adolescentes, estas iniciativas que son que teñen vontade de transformar a realidade, que se ia conseguir. O Deportivo acaba de dar un paso que nós creemos que está acorde ao nome do clube, da súa historia, e de momento rapaces, profesorado e todas as voces que remamos nisto, pois con certa afonía e disfrutando moitísimo. Algo que nós damos xa por totalmente seguro despois da iniciativa que decía de lo inicio do programa, menuda liastes, pois sí. Para nós tamén, que está sendo xa unha festa absoluta. Cantos WhatsApp recibiches hoxe? Pois mira, moitos. O certo é que moitos. Moitas chamadas de prensa tamén, moitas felicitacións, moitas brincadeiras, e vai ser un día que este na biografía de moitos rapaces. Nos falábamos estes días, comentábamos antes no programa de Kiko Novoa, éramos conscientes de en cantas casas vos onte ao soltar isto fixestes festa. Nos vimos, como sabedes, dun instituto proletario, Rafael Dieste, orgullosamente de clase obreira e traballador, que ten unha característica moi especial, que está constituído por un alumnado na súa maior parte de orixe migrante, e os nosos alumnos chamanse Giuliani, Yusbeli, Oliezer ou Mohamed. E eses rapaces que pasan pola experiencia da migración, de que deixan a súa casa e as súas familias a 13.000 kilómetros, cando chegan aquí sométense moitas veces a algo bueno, pois de certa desconexión, non? Como que os galegos a veces inconscientemente, como temos a facilidade de comunicarnos cos latinos en castelán, quedan fora da identidade. E todo isto, o do Depor, é algo que evidentemente as paixóns tocan a adolescencia. Entón, decía que a través desta iniciativa e de outras que desenvolvemos en Aquí Tamén Se Fala, esa rapazada galega, que é o futuro do noso país, é consciente do cambio que está facendo. Quer dizer, isto soltástelo onte, pero é unha noticia con repercusión mundial pola altura do clube e do escudo, pero é algo que fixo a mocidade estudantil galega, e é algo que se conseguiu na rúa, e é algo que se conseguiu con concertos, con reparto de máis de 40.000 adhesivos, con reunións, por suposto, co Real Club Deportivo, e algo que conseguiu, como digo, a xoventude. Entón, nós agora a esperar a que decía antes, creo que foi Borja, que esperar e tal, que o digan mañán, que o anuncia. Nós o que queremos xa é celebralo. No, a verdade é que, ostras, ao final, o que diste, o movimento social, o xuntarse, loitar por uns ideais, algo que ti
pensas que é mellor para a sociedade ou que simplemente é de xustiza, non? Por dicirlo así, que ademais é algo que tamén usabades vos, o é de xustiza, Sí, funciona. E a capacidade de soñar tamén, non? Tamén. Porque creo que isto ademais é unha mensaxe moi positiva para todos os mozos e mozas do mundo, non? De que cun pouco de ilusión, de traballo, de esforzo, pois que ás veces, lógicamente non sempre, non? Pero ás veces sí que as cousas se cumpren, non con traballo, non? É unha mensaxe moi positiva para os mozos e mozas de todo o mundo, non? E tamén do traballo colectivo, porque pensade que nós, sendo moi conscientes do que comentabas, Fran, ao inicio, de que o Deportivo é un clube xigante e facer estas transformacións exixe unha infraestructura pois acorde ao club. Nos comezamos a deseñar isto hai un pouco máis de 2 anos, primeiro con un manifesto e toda esa iniciativa que seguro que coñecedes, nas que conseguimos os apoios de Federación de Peñas, Escapitáns, a Real Academia, Consello de Cultura Galega, responsables de lingua de Xunta, Concello, Diputación, todos os institutos públicos da cidade, foi algo que no fondo conseguimos levar, é algo que se fai durante meses, conseguir esas asignaturas, moi en silencio. Os rapaces viviron todo iso, non? Claro. De ter que ir pedir esas asignaturas e despois, cando tivemos as reunións co club, que eu sempre recoñezo que nos abriron as portas de Abegondo, tivemos 2 reunións, a última tivémola no curso pasado, a altura de maio, con Manu Sainz, protocolo, etcétera. Nos nunca duvidamos que polas cousas tamén que nos foron transmitindo, que era algo que estaba sobre a mesa do club, e nós o único que fixemos entón foi recoller ese sentir popular, iso que estades dicindo, esa iniciativa, e poñelo claro, e poñelo sobre a mesa, e pedirlle ao club que dese o paso, que fixese esa consulta. Entón, como digo, nós aínda non tivemos ningún contacto con eles, a casualidade quixo que eu ese día pola mañá, o día onte, cando vos soltastes un voz, eu pola mañá escribirelles, e é que na nosa intención de eu son socio do Deportivo e o noso instituto está na Rua Manuel Murguía, que é a Claro. mesma do estadio de Riazor. Pois nesa intención de digamos, de ir sempre de mans dadas do club, nos os pasos que vamos dando costumamos mandar un correo informando. E eu informeinos de que o día 17 íamos estar na rúa, que para nós sería fermosísimo, que aproveitasen esa data para sair anunciando todo isto, e nada, nese Ostras, momento que ia ser... casualidade, Bueno, Sí. tamén oíron iso, o mellor. Que casualidade. Claro, sí. A ver, bueno, eu creo que cando as cousas se planifican con tempo e se planifican ben, como fixo desta vez o Deportivo, porque eu insisto en que hai que recoñecerlle as cousas cando fai ben, pois dache Sí, sí. tempo a cadralo nunha data tan sinalada e facer as cousas, pois, como se teñen que facer. Non tarde mal e arrasto, de repente, bueno, vámonos sacar xa, tal, non sei que. No, planifícalo con un pouco de tempo, nunha temporada super ilusionante para o deportivismo, porque poden volver a elite este ano, ostras, e darlle moitísimo máis empurre, non? É algo moitísimo máis importante. Non sei, é a E impresión. fan, Sí. perdón. Non, Alberto, por favor. Decía, si permitides, ademais, fan historia, un equipo con 120 anos, Desde logo, a Lei vaya. de Normalización Lingüística aprobouse en 1983, é algo que todos sabemos que foi posto en moitos consellos, que os Blues, a Federación de Peñas, etcétera, os All Face fixeron iniciativas, non, etcétera, e que por primeira vez é escoitado. Como digo, o noso recoñecimento, porque non temos ninguna dúbida de que se vai facer, como xa outras iniciativas se foron facendo, como sabedes que a terceira ronda, que como é coñecida popularmente, se chamaba Unidade Real Club Deportivo de La Sí. Coruña, non? E tamén foi cambiado xa oficialmente o nome. E un pouco, perdón, na liña do que decíades antes, só concluir o que estaba dicindo, que era que nós nesas reunións xa lles falábamos de que fixesen eso de cara ao 120 aniversario. É dicir, nós fomoslle con esta iniciativa Tamén lle deixastes todo feito. hai un ano e medio. Perdón. Levaches ya a alfombra e deixaches todo feito, o Deportivo tamén, mira. No, podías- todo recoñecimento que traballa. É broma. Non sei se Borja ou Alberto tedes algunha preguntiña mínima, porque xa sabedes que nos come o tempo no programa, temos moitas cousas. Alberto. Eu quereche decir, tocayo, bueno, antes os parabéns novamente por romper barreiras, romper estereotipos con respecto á rapazada, e máis se é migrante, hai esa concepción de que non fan nada, de que están desconectados. Ti, en fin, ti e o teu grupo desmintides todo iso, e a verdade que é unha honra. Quería saber, máis alá do entusiasmo de onte e esa alegría que ainda che dura,
resaca emocional. Se houve algunha celebración extra cos rapaces, que pasou hoxe? Pois mira, unha cousa que sabe a xente que ten pois os fillos ou irmáns na escola, etc., é que hoxe foi xornada de folga. Entón, o instituto hoxe estaba deserto, foi unha celebración casi de profesorado, e estamos desexando que chegue mañá para poder ver esas caras dos rapaces que hoida non puiden ver, o que sí, Que guai. xa nos temos moito contacto con ele polas redes sociais, etc. E algúns xa foron escribindo, pois algún rapaz que estaba no instituto, pois tamén fixo algún pequeno vídeo, etc. A partir de agora virá a festa, eu xa vos estaba anunciando algo que de momento só sabía o Dépor. Nós o que lle escribíamos é que o 17 de maio vamos estar na rúa, vamos a facer unha festa, vamos a estar na previa. Da outra vez estivemos con Grande Amore, esta vez faremos algo grande, deixará de ser reivindicativo e pasará a ser un acto de celebración. Pero queda aquí a data. Ole. Anuncien cando anuncien, Que ben. nós estaremos na rúa ese día. Que Ole, maravilla, 17 que de maio, maravilla. festaza, festaza en Riazor e ademais hai xornades a fin de semana. Pois era coincida tamén o partido o 17 de maio. Sería un detalle por parte da Liga. Vamoslle pedir á Liga Que dende poña o aquí, partido contra que poña o Andorra, partido sí. O 17 de maio. Xa verás, nunha hora partido prudente. contra Andorra, o luns. O luns. Veña, Borja, que temos aí xa Álvaro Lemos agardando. Dalle. Alberto, foi difícil convencer o Dépor? Falabas antes de moitas reunións. Non, a verdade é que nós tivemos dúas reunións, unha primeiramente con Mercedes Cernadas e cando houbo cambio tivemos unha con Manu Sainz, Protocolo e outra xente, fomos maravillosamente recibidos, como digo, mostráronnos as instalacións, o que están facendo en Abegondo. Hai unha cousa que algunha xente non sabe ou non lembra e é que nós hai 3 anos, non hai 2 cando falamos disto do topónimo co Dépor, hai 3 anos fixemos un acordo co Deportivo, co Celta, co Lugo e co Racing, que saímos en simultáneo cunha campaña galeguizadora. Todos os equipos que acabo de decir, os que despois se sumaron Obradoiro, Breogán e tantos outros, pero primeiro foi con estes de fútbol, fixeron vídeos sumándose a campaña, aquí tamén se fala galego, cos futbolistas, etc. Para cando voltamos, nós, e digo aquí o mesmo que dixen en público, nós cando nos sentamos diante do Dépor sentímonos honrados de ser recibidos, pero tampouco negociamos nada, nós só informamos de esta é unha que está facendo a mocidade estudantil, nós somos os profesores que empurran todo isto e vamos a estar na rúa até o día exacto en que se escoito sentir popular, no fondo. Ole. E debo dicir que desa reunión nos nunca saímos con inseguridade, entendemos que era un tema que estaba na mesa, que para o Dépor tamén ten os seus procesos e os seus pasos e cando unha persoa se mete a facer algo así, evidentemente ten o obxectivo de que se vai conseguir. Nós, debo decir, e digo moi honestamente, en ningún momento dubidamos de que o Deportivo ia a dar este paso, que era un sentir social maioritario e as probas están que cando se comezou a anunciar todo isto non apareceron voces discordantes porque, bueno, a identidade ao final é algo que nos toca a todos e o Deportivo é da cidade. Había aí unha sincronía, unha ruptura. Eu, como vos decía antes, eu son deportivista e son socio. E eu lembro, eu consumo moito produto cultural brasileiro e cando escoitaba que en lugar de chamarlle Deportivo ou Dépor, lle chamaban La Coruña. Sí. Recoñezo que a min como filólogo, non, iso tamén me tocaba dentro. doía. Pois nada, se cambiará tamén no Brasil. Agora habrá que cambiar no Brasil, xa está. A Coruña. Noticia No mundial. Brasil será a Coruña. Soltaste onte a bomba, agora noticia mundial. Agora xa está, é así. Pois Alberto Que guai. Pombo, de verdade, Noraboa. moitos parabéns. Nada, a seguir así, é o día 17, encher as rúas da Coruña, encher o que faga falta para celebrar esa gran nova. Unha aperta grande, querido. Unha aperta, forza Dépor. Forza Grande, Dépor. Alberto Pombo, de Aquí tamén se fala. A penaltis, Radio Galega. Fran Cañotas e Antonio Mosquera. Conforme es debido.